alumnos e alumnas do proxecto Innovatec. Dende a nosa empresa WinWaves queremos propoñer un reto innovador que engloba melloras técnicas para aumentar a calidade dos nosos proxectos, sen poñer en risco a seguridade das persoas nin comprometer a produtividade dos traballos. No ano 2015 comezamos, co proxecto Vikinger, a fabricación de cimentacións para parques eólicos mariños, máis coñecidos como yaques. Con case 200 yaques construídas ata o momento e con Navantia como un dos nosos principais clientes, seguimos nun proceso de mellora continua para cumprir cos altos estándares, tanto de calidade como de seguridade que nos demanda a industria offshore. Un dos maiores desafíos é conducir toda a enerxía xerada no mar carretero terrestre. Para iso, as yaques poseen tubos coa misión de protexer o cableado eléctrico, que transporta a enerxía xerada dende a base do aeroxerador ata o fondo mariño. No diámetro destes tubos reside a problemática que trataremos de solventar coa implantación do equipo descrito neste reto. Estamos a falar de tubos de 500 mm de diámetro por varios metros de longitude, facendo moi complicada a entrada de persoal humano cualificado para proceder á súa inspección. A complexidade destes conxuntos, formados por tubos de diferentes geometrías, que ocasiona ter que unir os diferentes tubos mediante diferentes procesos de soldadura. Na empresa dispoñemos dun boroscopio controlado a distancia para inspeccionar polo interior a unión de dous tubos consecutivos de diámetros moi pequenos. Todas estas inspeccións son de vital importancia para poder detectar sobre espesores ou bordes afiados que puidesen interferir ou provocar danos no cableado eléctrico. Se se detecta perfis interiores de soldadura non aceptables, o procedimento a seguir é o seguinte: abrir a soldadura, reparala e volver a pasar a cámara para comprobar que se fixo adecuadamente. Todos estes traballos supoñen un coste extra e teñen un impacto moi importante nos prazos de proxecto e, por ende, en materia económica. Unha vez analizado o problema, procedemos a resumir o reto. O reto consistiría en desenrolar un equipo capaz de medir sobre espesores interiores de soldadura, analizalos e estudalos para ver se comprometen a integridade do cableado e eliminalos eses sobreespesores no caso de que fose necesario, sempre e cando non se comprometa o material base do tubo. Sería interesante traballar tanto en posicións verticais como horizontais dos tubos para poder acometer os traballos nas diferentes fases constructivas dos nosos proxectos. E ata aquí a breve descripción do noso reto. Agardamos que fose de voso interés e vos animamos a todos e todas a ser partícipes do mesmo. Moitas grazas pola vosa atención e nos vemos pronto.